O Centro de Recursos Educativos da ONCE en Pontevedra comeza a celebración do seu 75 aniversario cunha comida a cegas. Comida ciega es, pues, una experiencia que llevamos viviendo hace unos años con el Centro Carlos Oroza de Pontevedra y le hemos pedido al Carlos Oroza su ayuda para hacerla de la mano y a ver qué tal resulta. Vamos, no va a ser difícil, va a ser una cosa sencilla, pero es una experiencia que cuando se vive generalmente no se olvida. Unha cita que foron convidados diferentes responsables de entidades sociais, locais, deportivas e administrativas da cidade. O fin deste xantar é o de concienciar a cidadanía. Pero bueno, que a veces cositas tan pequeñas, tan cotidianas como puede ser una comida, cuando se prueba y se ve y dice la dificultad que se tiene, pues ayuda a concienciar. Y nos ayuda a concienciar, pues, que las calles tienen que estar libres de obstáculos, que los cruces tienen que tener un apoyo sonoro para hacerlos con seguridad. Nos ayuda a concienciar muchas cosas, que las nuevas tecnologías, las páginas web tienen que hacerse accesibles para que sean para todos, no para unos pocos. Ademais deste xantar, dende o CIF Carlos Oroza tamén realizaron unha visita sensorial ás camelias coas que conta este centro. Vamos a hacer un paseo guiado con personas, bueno, adaptado para personas con problemas visuales, de vista, y lo que vamos a hacer va a ser un paseo, les vamos a poner un antifaz y vamos a visitar el Jardín de la Camelia, que es nuestro otro evento de innovación educativa, trata sobre las camelias, sobre la difusión de la camelia a nivel autonómico de Galicia. Unha visita que resultou moi interesante. Sí, y estas pues son las flores y bueno, los pétalos y puedes ver que, por ejemplo, si tocándolo, ves que tiene mucho, mucho pétalo y no se llega a ver los Separados. Sí, separadas. Tras a visita ás camelias, tocou o momento do xantar. Ali, unha vez máis, os alumnos do CIF Carlos Oroza tiñan todo listo para guiar os convidados nesta xornada. Temos que explicar mediante horas do reloxo onde está situada a comida e todo o que fagamos na mesa dicirllo aos clientes, porque non ven. Entonces, saber, vamos tocar no ombro, vamos a poñer pan, vamos a servirlle unha pouquiña auga, vamos a poñer o manxar principal, sempre avisando en todo o que fagamos, todo, todo. Dende o Centro de Recursos Educativos seguirán nos vindeiros meses celebrando máis actividades deste tipo, co fin de concienciar a cidadanía do que é un día a día para as persoas con dificultade visual. Camelia, como puede ser el aceite de camelia. Si quieres se lo echo yo. Que se hace en los centros patológicos de.